Bom, en primeiro lugar, obrigado a todos e a todas por asistir a este evento. Agradecer tamén ás persoas convidadas que aceitaron asistir. Tamén agradecer ás persoas, concretamente a unha persoa, Xaime Subiela, que estaba convidado, pero por motivos, compromisos previos non pudo asistir. E agradecer o Concello ter organizado estas xornadas para celebrar o centenario da Fundación da Irmandade da Fala de Santiago de Compostela, que coincide no mesmo ano, lógicamente, que a Fundación das Irmandades da Fala como organización nacional. Esta charla en concreto está organizada pola Xenta do Pichel, que é a organización a que represento nesta mesa, a petición da organización do conxunto das palestras a nos ocorreu organizar unha charla. Sabedes o panfleto que se emitiu, que a estrutura, o fío argumental para organizar o conxunto de actividades é o discurso que Portillo Garé inaugurou a Irmandade da Fala de Santiago o 28 de maio de 1916, e cada un dos eventos vai ligado a un dos pontos, un dos epígrafes dese discurso. Concretamente a nos tocou un que se intitulaba O Renacimento Hispano e a Guerra, no que Portillo Garea facía unha contextualización histórica do momento no que se funde a Irmandade da Fala, marcado polo desastre 98 e todo o que a idea do rexeneracionismo español no contexto da crise da primeira restauración, e polo inicio da Guerra Mundial, da Primeira Guerra Mundial, que naquela altura, no ano 16, estaba no segundo ano de curso. A hora de plantexar a actividade, a valoración que fixemos na Xenta do Pichel, na Comisión de Historia da Xenta do Pichel concretamente, foi que mellor que facer un simple recordatorio histórico do que foi a experiencia da Irmandade da Fala, ou da Irmandade da Fala de Santiago concretamente, e focar así este acto, máis que facer eso, unha conmemoración histórica ou un debate sobre a propia significación da Irmandade da Fala de Santiago e das Irmandades da Fala no seu conxunto. Pensamos que era máis interesante, ou máis novidoso, facer un exercicio no que, situándonos nun estado de ánimo semellante ao que estaban as persoas, os homens e mulleres que fundan as Irmandades da Fala no ano 16 e que participan nas Irmandades da Fala na década e media que existen, que se manteñen ata a súa transformación no Partido Galeguista no ano 31, facer un exercicio de imbuirnos do estado mental, do espírito que estaban estas persoas e plantexarnos que proxecto de país, que Galiza queremos ser, que Galiza queremos facer e que Galiza queremos legar a que nos suceda. Isto é a proposta que lle fixemos ás persoas que aceitaron participar nesta mesa redonda, e así lle transmitimos, que paso a presentar. Vou facer unha breve presentación das 4 persoas que estamos aquí, despois xa comezamos a dinámica. En primeiro lugar, xa aquí a miña dereita teño a Xoán López Facal. Facer un resumo biográfico da actividade profesional e como activista político e social de Xoán, activista na clandestinidade, participante de diferentes organizacións políticas como o Partido Obrero Galego e o PSG a Esquerda Galega, deputado no seu momento no Parlamento Autonómico, e ao mesmo tempo un investigador. Recentemente publicou unha tese doctoral sobre a Banco Limpio Pérez, unha moi boa tese doctoral de investigación sobre a contemporaneidade no sentido histórico, desde un punto de vista económico e histórico. Así mesmo é membro reiteracionista, membro da Galia Asociación de Estudos Galegos, recentemente fundada. De seguido temos a Teresa Moure, que tamén unha biografía difícil de resumir, pero, Teresa tivo o detalle de mandarnos a biografía, unhas breves liñas. Profesora de Lingüística xeral na USC, activista social ligada ao independentismo, ao reiteracionismo e ao feminismo, e escritora con obra nos diferentes xéneros literarios, poesía, teatro e novela, galardoada, e me consta que é bastante lida, que ten bastante máis mérito que ser galardoada. A seguir de Teresa temos a Adrián Dios. Adrián Dios é o máis novo da mesa, licenciado en Economía
é mestre en Desenvolvemento Económico e Innovación. Actualmente está desenvolvendo a súa tese de doutoramento no USC. Foi membro da Xecutiva Nacional do BNG, até datas ben recentes, activista no movimento estudantil, na fundadora da Liga Estudantil Galega, no que tamén foi membro do claustro do USC, e actualmente ten unha faceta nova de videoblogger, no que tamén que estas modernidades tamén hai que estar en contra de entender. E, por último, temos a Antón Gómez Reino Varela, Tone, coñecido últimamente por motivos evidentes, é diputado do Parlamento Español por En Marea, membro do Consello de Cidadán de Podemos Galicia, e antes de todo isto, unha persoa que tivo unha actividade nos momentos sociais, sobre todo na cidade da Coruña. O Tone creo que o coñecín que non estabas na Treu, tamén participante e activista en diferentes momentos sociais. Parabéns a Xentaia Pichel, ese centro de ideas e impulso cultural inesgotável, por convidarnos a este acto, que é un acto de conmemoración histórica, máis en clave de presente, en chave de futuro, que realmente é o que sempre foi a historia. A historia é un relato que sempre fala de nós, sempre fala do que quen escreve a historia. Bon, eu xa sin máis preámbulos quería agradecer aos compañeros da mesa e a vós todos a concurrencia a asistir isto, e sin máis paso a expor o meu punto de vista. Espero que sea claro e sintético e naturalmente desinhibido sobre a situación política de Galiza, as súas raíces e a perspectiva que temos inmediata. Eu denomino isto tempo constituinte, que é o que é. Estamos en tempos claramente constituintes, e cando vexamos en perspectiva histórica verase con toda claridade, e que é resumilo en 4 pontos. Un primeiro é sobre antecedentes, un segundo sobre os efectos colaterais da situación herdada, un terceiro entrando en materia sobre Podemos versus BNG, o conflito que neste momento está polarizando o escenario político galego, a disyuntiva teórica entre construcción nacional e rexenerocismo español, que é o que está detrás das posicións de Podemos e de BNG. Prefiro falar de Podemos antes que das Mareas, porque as Mareas, despois o mellor podemos precisar, é un ente intermedio de incerto futuro, máis polarizado entre estes dous polos. E unha última, as liñas de forza da organización que precisaría Galiza neste momento para darlle un novo impulso á construción nacional, que non só o meu punto de vista, senón a miña vocación política. Fui sempre un proxecto de construción nacional para Galiza. Bon, tempo constituinte, antecedentes. Nós, neste momento, habitamos un tempo de globalización acelerada. Isto é unha evidencia, e é unha evidencia que está todos os días na prensa. A prova máis evidente témolo neste momento nas multidóns desesperadas que pugnan por asaltar as fronteiras orientais e meridionais da Unión Europea, e isto é só o comezo. Isto é só o comezo, porque África é inmensa, Asia é inmensa, e os conflitos se están multiplicando, e as diferencias culturais e económicas fan en este momento xa unha movimentación masiva bíblica de masas humanas co cal vamos ter que conviver. Ben, os antecedentes desta situación de globalización global foron sinalados xa por distintos teóricos, por a xente que se dedica a observar o que sucede. Así, o primeiro é unha descrenza xeneralizada no grande relato. O grande relato é, por exemplo, os relatos de salvación, a liberación da humanidade, as sociedades en clases, cualquier relato de salvación está neste momento sometido a causa e, ademais, é vítima do descrédito xeral social. Isto foi sinalado por Lyotard, entre outros, xa en 1979, na década dos 70. Temos, por outra parte, e é un marco importantísimo, o colapso da Unión Soviética e con el de calquer horizonte de emancipación definitiva xeral para toda a humanidade, que era o que o primitivo discurso bolchevique contiña en 1989 e seguintes. E a continuación, como terceiro marco importante, a grande recesión inaugurada pola falencia de Lehman Brothers no 2008. Eu penso que con estes 3 pontos temos basicamente encuadrado o momento en que vivemos. Consecuencias, vémolas continuamente: desesperanza social, pobreza, inquietación social crecente, descrédito do futuro e da épica de emancipación humana. En este momento o relato épico non goza de boa saúde.
ao tempo que se multiplican as distopías sociais. Vémoslo no cinema, vemos na televisión, vemos nos romances. As distopías como futuro é o que neste momento refliten do punto de vista literario, que é sempre moi perspicaz a situación que vivemos. Segundo ponto, efectos colaterais desta situación. O colapso do bipartidismo que imperou en España entre 1978 e 2011, en que caiu estrepitosamente, e o colapso do movimento nacionalista igualmente estrepitoso, que ten como datas extremas a fundación de a UPG en 1964 e como certificado de función, diría eu, a 13ª Asamblea de AMIO 2012, son as consecuencias máis inmediatas que vemos da situación que antes describíamos. Colapso do bipartidismo 78-2011. Isto deu lugar a unha situación curiosa que estamos asistindo, que unha fe crecente, social, sobre todo na xuventude, nas virtudes taumatúrxicas da democracia plebiscitaria e das redes sociais como antídoto ás jerarquías e chave de calquera solución. Por lo tanto, neste momento hai unha viraxe en cara a crenza na democracia plebiscitaria. Outra é que as artes escénicas entran directamente nos parlamentos e a xesticulación sustitúe a argumentación. Eu que son can vello en política, podo dicir que nos meus tempos o esforzo de documentación, argumentación e lógica era fundamental, e neste momento estamos desprazados por actores con maior ou menor suceso que xesticulan nos parlamentos, vémolo continuamente. Para mí iso é unha desgraza, mal asunto. Outro é o triunfo de un código binario. O código binario arriba abaixo, casta xente, nun intento inútil de simplificar o espesor da complexidade social. Efectivamente, isto como primeira aproximación está ben, pero a sociedade é máis complexa todo isto. É imposible encaixarlo nun código binario. Triunfa o espontaneísmo asambleario como instrumento para subverter o marasmo institucional. Quanto ao colapso do movimento nacionalista contemporáneo, en AMIO 2012, centrifou os segmentos máis sensíveis ao desgaste irremediable do discurso ritual que viña mantendo o Bloque desde a súa fundación e ficou isolado o núcleo ideolóxico máis dogmático, que é o que neste momento mantén o BNG. Por primeira vez a UPG aparece directamente ante a sociedade con elementos propios, cando até agora gostaba fundamentalmente de rodearse dun entorno que pretendía ser asambleario, frentista primeiro e asambleario despois. A historia da BNG é herdeira da épica do gran relato, non hai unha dúbida ninguna, segue sendo, o seu discurso é un discurso do grande relato, e hoxe é incomprensible, porque hoxe vivimos en tempos de profesión cívica e comunicacional. Non temos máis que observar a mudanza do discurso nacionalista en Euskadi e Cataluña, con eso está todo dito. Aquí o que pasa que, como acontece frecuentemente, levamos un retraso máis ou menos notable. Terceiro punto. Podemos versus BNG. A secuencia principal do ciclo estelar como metáfora. Bon, permitidme unha metáfora, a mí me gusta moito a ciencia, me gusta moito este tipo de metáforas. Nacimento dunha estrela. Cando nace unha estrela hai unha enorme nebulosa masiva en movimento. Isto fai un disco central en rotación cada vez máis rápida, e este disco acaba atraído por un núcleo cada vez máis masivo, por tanto máis atractivo, que acaba absorbendo todo isto. Neste momento nace unha nova estrela, un sol. Isto que está sucedendo en Marés. En Marés hai un grande disco que naceu da crise do bipartidismo, da crise do BNG, e está dando lugar a un novo sol, entre comillemos, que eu personalizo un Podemos. A outra fase do ciclo estelar na secuencia principal é o colapso dunha estrela que esgotou o seu combustible nuclear, comeza a centrifugar todo o seu entorno, o larga en nebulosas, e acaba, digamos, colapsando nunha estrela anana. Isto é o que está acontecendo. Por lo tanto, este ciclo temporal é un ciclo que vemos hoxe perfectamente aquí, e que é simplemente o efecto do tempo sobre cualquier tipo de cousa, sobre a materia ou sobre os movimentos sociais. A crise de inadaptación do BNG implodiu, fixo implosión na matriz originaria que é o UPG, e o reto agora é reinventar un discurso político e o formato organizativo, as dúas cousas. É sustituir un relato épico e conmemorativo por un relato cohesivo, é dicir, atractivo e construtivo.
Cuanto á crise de inatación do bipartidismo, a irritación social da xuventude sen futuro, a xuventude rasca, que dicimos os lusistas, e a emerxencia do movimento espontáneo do 15M, do Porta do Sol 2011, revolta cívica no Gabonal en Burgos 2014, fundación de Podemos 2014. Son todos, como vedes, fenómenos recentísimos. Estamos no medio e medio do gran disco que está acrecendo materiais cara a unha nova formación. Cuarto punto. A disyuntiva construcción nacional versus rexenerocismo español. Castelao frente a Azaña. Dúas pulsións articulan este momento a mudanza política en Galicia. Un é o imperativo de recoñecimento, se despois falamos máis, que é o meu particularmente, que ten ademais importantes cultores en todo o mundo, aínda que están en este momento ocultos por outro relato, contra o imperativo de equidade. Son dous imperativos que en este momento se disputan o espazo político en canto ao relato. A pulsión nacionalitaria frente ao da pulsión social. A construción nacional frente ao neorregeneracionismo español. Podemos segue unha línea neorregeneracionista. Azaña, esquerda republicana. As marés levan a lógica do recoñecimento. Hai un confronto, polo tanto, inevitable e un conflito permanente entre as dúas ópticas, pois son dúas ópticas alternativas. Son complementarias máis alternativas. Polarizan. Foi esclarecedor o fracaso da confluencia iniciativa pola Unión con encontro iniciada por unha marea galega, no cal eu, que son unha persona máis ben un pouco crédula, inocente en política, creín no seu momento. Eu apoiei isto, para mí sería auténtica opción, porque aquí exactamente teríamos un laboratorio para a creación dunha nova entidade. Fracasou por que foi torpedeado desde os dous extremos, desde os dous polos que antes describía. Isto confirma a incompatibilidade entre un modelo político de forzas propias como instrumento de construcción nacional e outro de signo rexeneраcionismo de vocación inclusiva, que trata de acoller a distintas culturas e de ámbito estatal. Se me permite esa piada, é Castelao, con boina de Che Guevara, frente a Azaña en Guayabera. Isto sexe dito en piada. E punto 5, e final, liñas de forza. Reiniciar o discurso de construcción nacional desde o modelo imperante en vigor, que o caracteriza como conmemorativo, reactivo, identitario, por un novo discurso operativo que é o requerido pola sociedade, que é constructivo, proxectivo e extrovertido. No seu libro, O político e o científico que debía ler todo o que se dedicara á política, Max Weber, o gran cientista social, diferencia entre dúas éticas en permanente conflito: a ética da convicción e a ética da responsabilidade. Max Weber di que a primeira, a ética da convicción, dá primacía absoluta aos principios, sin atender ás consecuencias nem ás circunstancias. Os principios son os que mandan. A ética da responsabilidade aténdese polas consecuencias derivadas da acción política. A ética da convicción ten unha componente mesiánica, sinala tamén Max Weber, que lle permite evadir a responsabilidade do presente en aras dun futuro por vir que vai ser perfecto. A ética da responsabilidade vive no presente e tende a degradarse en oportunismo, en corporatismo e en hipocresía para cuidar do statu quo. Sirisa, quero apuntar, aprendeu rapidamente esta diferencia. Isto é o espesor da realidade. Sirisa, que naceu con ética de convicción absoluta, tuvo que virar inevitablemente e non por vontade propia cara unha ética de responsabilidade. É unha lizón que non debían esquecer todos que en este momento están cociñando a mudanza política en Galicia. Que organización precisamos, na miña opinión? Un partido da esquerda nacional, eu prefiro chamar nacional máis que nacionalista, que eu sempre me definí como nacionalismo, pero cada vez me costa nacionalista, pero cada vez me costa máis traballo, porque é un adxetivo profundamente degradado. Horizontal, que sexa capaz de enfrentarse á retórica da conveniencia e da necesidade que propala a dereita. Características: debe ser porosa, con maiorías e minorías sucesivas e renováveis, sin tutelas senatoriais, e isto claramente é o grande fracaso do bloque, sin veleidades plebiscitarias, socialdemócrata en política económica, e iso digo claramente. Dadevos conta unha cousa que tamén ten a súa coña. En Cuba acaban de autorizar hoxe, neste mes, a existencia das pequenas e medianas empresas. Dadesvos conta ata que punto un mal entendimento do que é a sociedade e o tempo pode levar a absurdos.
laica, transversal, europeísta, lusitanista de vocación, porque aquí é onde reside a nosa soberanía cultural, e nacional en organización e decisión. Un partido para unha sociedade plural e irrevisiblemente urbanizado. Galicia xa non ten nada que ver de campesino, pero dai moito tempo, xa simplemente hai que abrir as páxinas do Instituto Galego de Estadística. Intransixente amablemente en defensa de lingua, empeñado na promoción dunha estrutura económica aberta e competitiva e ecolóxicamente comprometida. E afastada, sobre todo, pensou, da eterna ladaíña tan típica do nacionalismo da malevolencia do inimigo alleo, que sempre é o causante de todos os males, e empeñado, en cambio, na superación das lacras que ten a nosa sociedade como sociedade que interiorizou a súa subalternidade. Pero o problema non é noso. O problema non é que sexan malos de Madrid, que sexa malo o Imperio Español, que sexa malo o Estado Español. O problema é a enfermedade que ten a sociedade galega e que debe ser combatida con instrumentos propios desde aquí e con un discurso diferente e constructivo. E un partido para quen? Para unha clase, para xente, para multidón. Eu diría un partido para a cidadanía. E tomaría, de novo, sin adxetivar esta expresión que pertence á mellor tradición republicana, para a cidadanía galega. Nós que temos que crear unha cidadanía galega. Vectores orientadores deste partido, o igualitarismo social e de xénero, a soberanía como principio organizativo e horizonte utópico, tan utópico como as sociedades en clase, porque a xente dice a independencia é un horizonte utópico. Sí, as sociedades en clase tamén, pero é un horizonte promotor, un horizonte atractivo, é o núcleo do discurso. E todo isto macerado un mollo moi realista. A xente non acredita en discursos épicos e sabe que os dereitos se confirman sempre nos orzamentos. Por lo tanto, o mollo profundamente realista. Operación de decolaxe. E con isto termina. Como debería decolar, alzar o voo esta operación? Eu diría que o óptimo sería o lanzamento dunha plataforma de debate aberta, simultaneamente autocrítica e constructiva, máis ou menos como o que temos aquí, pero moitísimo máis ampliada, con lanzamento dunha convocatoria pública para un proceso constituinte e coa participación inexcusable do BNG, porque o BNG representa o mellor e o peor que tuvo o nacionalismo do século XX. É a súa historia, de facto. Hipótese provisoria. Os comicios ao Parlamento galego están próximos e as formacións incipientes e recén separadas do BNG xa constataron a dificultade do proceso de consolidación e de crecimento orgánico. E, por certo, tamén, de paso, os custos de subordinación a proxectos próximos, diversos en organización e propósitos. Por lo tanto, eu supoño que a nova terá aprendida a lección da dificultad que é articular con forza suficiente, con hexemonía, un proceso que é moito máis complexo e que necesita de todo o nacionalismo alrededor dunha mesa. Os comicios van a agudizar a polarización óptica nacionalitaria, óptica federalizante, e a conxuntura propicia para difundir un manifesto público de actualización do proxecto nacional de Galicia. Aos 100 anos da chamada que fixo Porteiro Garea a regeneración de Galicia naquela conjuntura secular singular de 1917, donde non esquezamos, queixámonos do mal que está o país, España, tal, pero en aquel momento Julián Besteiro, Largo Caballero, Salvador Seguí e Ángel Pestaña, uns polo UGT e outros polo CNT, convocaron unha folga xeral en Barcelona que deixou absolutamente horrorizada toda a sociedade española, en canto os bolcheviques deitaban fora o réxime racista. Isto era 1917, cando Porteiro Garea fixo un chamamento á regeneración de Galicia e que Galicia asumise o seu destino. Penso que este é o papel que lle toca a nosa xeración. O meu agradecimento a todos por estardes aí e o meu agradecimento tamén a Xunta do Pichel, a Comisión de Historia e ao Concello de Santiago por convocar este acto e por convidarme a participar nel. Con todo o respeito, no entanto, vou facer dúas consideracións con respecto a ese convite. De entrada, cando me chamaron, eu tiña un compromiso para estar hoxe en outro sitio, mas, como tantas veces, sospeitei que podía ser a representación feminina, e entón decidí anular o outro onde había abundante representación feminina. Confirmado, eu non sabía naquele momento quen eran os meus ilustres acompañantes, confirmado, unha de 5 que estamos na mesa non chega. Colocásenos así as persoas, as mulleres, cando temos que falar nestes actos, na condición dificilísima de representar a totalidade da poboación feminina. Ninguna de nós pode representar a todas.
E a segunda consideración é que se me dixo que había unha notável pluralidade ideolóxica. Non sei se é tanta a pluralidade, teria que ser convidados evidentes activos anti-Galiza, por exemplo, para que houvese pluralidade ideolóxica. Ademais, eu sei a orientación ideolóxica dos meus ilustres participantes, porque son ilustres e teñen cargos e ocupacións. Eu non milito en ningún sitio e, por tanto, dificilmente podo representar ninguén. Estou aquí, entón, máis unha vez, pola condición esta anatómica. Dásenos como proposta este texto para refletir, un texto de Porteiro Garea que é interesante, mas contra a miña condición de académica vou dicer o inesperado, vou reivindicar o meu lado máis punky. Eu non teño en política ningunha predilección polos textos vellos, antigos, bolorentos. Espero ser entendida, espero non ser entendida como alguén que despreza a memoria, que non é o caso, ou que non atende a historia. Non é iso. Entendo que debemos acautelarnos contra a hipótese de refuxiarnos no pasado para non explicar o presente. As Irmandades da Fala que celebramos estes días, que conmemoramos, son evidentemente modernas para a súa época, modernísimas. Mais iso era antes da Revolución Bolchevique, antes das dúas guerras mundiais, antes da tecnoloxización do mundo e tamén da conversión da vida privada nun espectáculo, que son un pouco as constantes actuais. De maneira que hai que ser unha sisuda historiadora para ler ben a Porteiro Garea. Eu acho que iso me excede moitísimo, esa posibilidade. E si entendo que hai ilustres historiadoras que poderían facer mellor. O que se nos convida, o que se está a convidar é a bella pregunta leninista do que facer, formulada agora noutros termos máis interesantes, e nós agora que? Para min é unha pregunta moi interesante. Participei eu hai 2 anos, durante todo o período de funcionamento daquela plataforma que se chamaba Galiza pola Soberanía. Era o que convocaba agora mesmo o compañeiro López Facal. Era unha plataforma para iniciar un proceso constituinte, eso era. Após termos sentado a persoas de diferentes sensibilidades e a organizacións de diferentes sensibilidades, após fraternizarmos, após organizarmos actos de rúa, após convocarmos para a reflexión e a mobilización, tudo ficou en nada. Eu deixei a organización política onde militaba precisamente por non se tomar a serio ese proxecto. De tal maneira que para min a pregunta de eu, agora nós, que para min está ultrapasada, non ultrapasada colectivamente. Debedes entender, eu sitúome aí xa nun fracaso. Houve un fracaso para min na miña biografía moi pesado, monumental e hai moi pouco tempo. Por iso, porque eu sigo no mesmo sitio, porque eu continuo pensando o mesmo, estou cá e estou presta a retomala. E quero tamén parabenizar os organizadores do acto por teren a ousadía de volver formular esta pregunta. Non é para nada habitual esta ousadía neste país e neste momento. Este preámbulo fixa para min os pontos dun decálogo que vou tentar debullar moi rapidamente para responder a esa pregunta. Nós agora que? Bueno, pois primeiro, facermos fronte ao desánimo. Eu non estou a ocultar o meu. Teño un profundo desánimo acerca do que pode ser Galiza hoxe. Temos unha sociedade despoboada, desestruturada e rota. A galeguidade está a baixa e ademais temos o problema do riquiñismo, como somos todos tan riquiños, pois cada vez é máis fácil que a populación diga que é tan galega como española, ou que temos o abandono brutal da lingua, especialmente na mocidade. E, como estamos a ver nas últimas campañas electorais, cada vez os símbolos de identidade se van facendo máis folquis. Isto preocúpame moito. Porteiro Garea, no seu texto, falaba de nacionalismo, falaba en termos de raza. Evidentemente, por iso eu me opoño, son así un pouco acautelada contra as visións históricas, porque hai algúns perigos. Vilar Ponte falou de que en vez de lingua materna teríamos que falar de lingua de instalación. Estaría eu máis ben aí, estaría en facer frente ao desánimo a través da vontade. Segundo ponto do decálogo, o que teríamos que facer é definirmos a galeguidade. E non é fácil, por iso precisamente eu opto pola antihistoria. Eu non gosto de citar as personalidades mortas, a Rosalía e a Castelao, como se fai sempre, nen agora os membros das Irmandades da Fala, aínda que entenda a necesidade de recuperar a memoria, mas eu non quero dar idea de que estas preocupacións destes autores remitiren a un mundo antigo e ultrapasado, previo á globalización. Vivimos nunha época en que a tecnoloxía nos permite nun pisco de ollos estar en cualquier parte e iso induz tantas persoas a consideraren que poden ser cidadáns do mundo sen entrañarse nunha terra.
Eu acho que somos nazón porque participamos dun pasado común que se fez en galego, porque habitamos un territorio abandonado do Estado e porque, no caso de que, estamos prontas a libertarnos xuntas. O nacionalismo galego non surxía no vacío naquelas asambleas das Irmandades. O nacionalismo galego chegaba da rebeldía poética, do rexurdimento e de 70 anos de lenta conformación ideolóxica do provincialismo e do regionalismo até a fundación das primeiras Irmandades nas diferentes vilas do país. O comezo, a súa actividade era puramente folclórica e cultural. Importa destacar isto, porque os tradicionalistas tiveron a esperanza de usalas como instrumento ao servicio da Igrexa. Mas tornáronse nun nacionalismo laico que procurou galeguizar a vida social, pugnando pola oficialidade do galego, a reposición do direito foral, a potenciación de formas de cultura tradicional, a concesión de personalidade xurídica a parroquias e comarcas e a configuración de organizacións políticas propias. E incluía, isto é importante tamén, formas de democracia directa hoxe de novo vixentes, como concellos abertos parroquiais, iniciativas legislativas e referéndum. Ese lentísimo camiño para conformar un horizonte propio é o que se oculta cando se define o concepto de nacionalismo nos termos en que é habitual en Europa, confundindo con formas fascistas de imperialismo. Isto tamén concordo co que xa se dixo, que tal vez deberíamos comezar a evitar a etiqueta nacionalismo. Entre nós, contudo, esas ideas materializáronse na formación de organizacións políticas que partiron da consideración de Galiza como unha nación oprimida económica, política e culturalmente pola burguesía española, que debía rematar coa función que cumpren as clases populares galegas dentro da máquina do Estado. A nosa galeguidade non ten nada de narcisismo e importa que iso podamos transmitilos ás persoas máis novas, cada vez menos convocadas pola política, mas tamén especificamente cada vez menos convocadas pola política en termos de identidade. Por iso eu utilizo esa etiqueta de identidade folky como algo que debe ser revisado. O terceiro ponto é a revalorización do conceito do político. Estamos nun momento de crise da fórmula dos métodos de organización deso que se chamou os partidos. E importa retomar as iniciativas autoxeridas, posto que este acto está convocado pola Xentalla do Pichel, podemos valorar a Xentalla como os demais centros sociais vinculados na súa orixe ao independentismo ou o proxecto Semente para regaleguizar as crianzas, como indicativos de que existen plataformas, existen posibilidades de dinamizar a vida social abrindo en canal para demostrar cuánto sangue lle queda aínda nas veas. En medio dunha sociedade apática, anestesiada polo consumismo, a valorización da cultura propia, o coñecemento da nosa historia, a desmercantilización do tempo de lacer, a elaboración de redes de cumplicidade entre as ideas que o sistema deita nas marxes, a reivindicación da lingua e dun modelo de ortografía que desafía o Estado, como é o reintegracionista, e a tomada de consciencia sobre a belixerancia do capitalismo no mundo debe ser un obxectivo primordial para responder á pregunta que hoxe se formula. Estamos a falar, por tanto, de revalorizar o conceito do político a través de espazos alternativos para a construción de ideas. Cuarto punto, vouno formular así. Ante todo, dialogarmos, respeitarmos o compañeiro inspirado e tomar nota. Se estamos a falar da creación dunha política non estritamente partidaria, non nos vamos a mover por obxectivos a curto prazo, non estamos a disputar uns cuantos votos para unhas eleicións. Estamos por algo moito máis importante e máis simples, queremos transformar esta sociedade. Iso implica as redes imprescindíveis para esquecer as historias pasadas de inimizade entre as distintas familias políticas. Nen todas as persoas son merecedoras da mesma confianza, nen sempre é posible tecer cando o fío xa ven moito traballado. Precisamos estimular o talento e a imaxinación para que ninguén fique fora do proxecto. Iso implica incluir persoas novas. E cando digo novas, digo evidentemente novas en idade, mas nen só. Tamén persoas capaces de se reinventaren. Persoas que levan aborrecidas os últimos anos, que as propias organizacións acabaron por desmobilizar. Persoas capaces de formular ideas e tamén de actuar con lealdade militante. E entendo por actuar con lealdade militante saber falar, escuitar e calar. 5 punto, xa estaba desesperando feminizarnos, claro. Cualquier proxecto político hoxe será feminista ou non será. Isto non é unha ameaza, é unha advertencia ou unha aclarazón.
Isto non é así porque as mulleres nos neguemos a colaborar con estruturas androcéntricas. Ao contrario, as mulleres tendemos a ser excesivamente colaboradoras con esas estruturas. Véxanse os proxectos tradicionais da familia ou do Estado e dirase se as mulleres tenden ou non a colaborar en estruturas patriarcais. Mas cando unha muller que está sentada en unha mesa de 5 con outros 4 homes e menciona a palabra feminismo nun contexto político non orientado especificamente a este perfil como este, tende a ser interpretada como alguén que reclama para sí ou para as súas compañeiras un tipo de protagonismo, e eu non me estou a referir a iso. Un proxecto non é máis feminista por ter un 50% de mulleres, si xa se encargou o sistema de que esas mulleres nos postos cremalleira sexan as máis dóceis. A idea de que cualquier muller é feminista, porque anatómicamente unha muller, é inexacta, ademais de ser absolutamente reaccionaria. Indo para outros contextos, nen a Christine Lagarde nen a Esperanza Aguirre teñen en común con unha revolucionaria galega moito máis que anatomía. Dito en breve, feminismo non é vaxinismo. O que temos por diante, e a poucos precedentes lá fora, por iso é tan interesante o tema, é a creación dun mundo onde todas sexamos mulleres políticas. Isto significa, nen tanto, colocar as mulleres en situación de poder, iso pode ser necesario, mas non é suficiente e pode perverterse, cuanto atender as voces de quen tradicionalmente non teve voz. E iso implicará en política mudar as formas de organización, porque ningún encontro político se fai hoxe ás 5 da tarde coa idea de que as persoas están traballando nese momento, cando o traballo é cada vez máis un luxo, non? Mas as reunións poñense ás 8 ou ás 9 da tarde, e iso implica que as persoas que teñen que exercer cuidados non poden asistir. Así que os modos de organización, feminizar é mudar os modos de organización. O feminismo é unha forza máis ou menos organizada que incorpora unha crítica feroz das estruturas de poder, das hierarquías, que destrui os liderados, polo menos os liderados individualistas, recolle liderados partillados, e finalmente que critica a agresividade dos debates. Cualquier un que teña militado nunha organización saben que se tenden a tomar decisións desde arriba e argumentalas con un exército de militantes dispostos a acatar o que lles digan, e pior aínda, a argumentalo con unha agresividade que torna as asembleas, ese lugar da camaradaxe, en infernos que facen feridas. Non estou a defender que as mulleres, en virtude da nosa anatomía, sexamos máis encantadoras, ni máis doces. Estou a defender que o feminismo como pensamento e como activismo é crítico con esas actitudes e, por tanto, debe revitalizar a nosa vida social e política. Porén, Porteiro Garea non se refere a nada disto, é claro. E os manifestos que saen das asembleas fundacionais das Irmandades, quero lembralo, son cativos para a mitade da populación galega, son ridículos. A pesar de que advoquen pela igualdade, os dereitos limítanse ás mulleres casadas no caso de emigración do marido. As mulleres sen marido ou as mulleres sen maridos emigrados non deben traballar e, así sendo, non deben ter direitos. Porén, igual que onte a Comisión de Historia da Xentalla facía un acto en nome de algunhas mulleres que lembramos, de Isabel Ríos, de Sira Alonso, de María Miramontes, poderíamos lembrar que desde finais do século XIX nas revistas galegas aparecen artigos publicados por algúns nomes que quero citar: Elvira Bao, Mercedes Vieito Bouza, Emilia Calé, Manuela Cambronero, Elisa Lestache, Joaquina López de la Vega, Amadora Tapia, Ramona Simán, Abelina Valladares, Clara Corral, Emilia Portal, Sofía Casanova, Filomena Dato Muruais ou Virxinia Felicia Uber. Ninguna delas participaron neste estilo de asembleas das Irmandades. Mas que a listaxe sexa tan nutrida ilustra que xa naquela época había mulleres galegas con un traballo intelectual interesante e para as que non se recolleron dereitos cívicos. Si vamos a ler o pasado, hai que ler para tomar nota e emendalo. Sexto ponto, revisarmos as alucinacións, así o formulo, gozarmos co proceso colectivo de peneirarmos ideas. Claro, que se pasa coa contradición principal? Cando os discursos teñen como cuadro a Galiza, moitas veces na forma de República Galega son, ao meu ver, frecuentemente insuficientes. Non nos conformamos, ou penso que non deberíamos conformarnos, con un Estado galego que sexa igual de limitado que os Estados xa vixentes, tan competitivo, tan represivo, tan xerador de diferenzas de clase, tan contaminante e tan cruel. A día de hoxe somos cientes de que apenas as organizacións políticas teñen músculo para poder difundir as ideas. Polo menos até agora foi así.
e son, por tanto, fundamentais para cualquier mudanza. Mas non chega con actuar como mesas de partidos. Temos que gañar outros espazos e iso implica, a meu ver, a necesidade de presionar as organizacións para se deixaren impregnar por ideas novas e non triviais. As dúas cousas son fundamentais, novas e non triviais. 7. Tirarmos proveito do erro a través, esta vez sí, vou conceder, vou eliminar o punky, a través do fío da memoria. Qual é o modelo de sociedade que queremos? Frecuentemente a sociedade galega utiliza unha lógica de Caín ou unha lógica do irmán pequeno. Se o meu irmán ten, eu tamén quero ter. Se eles teñen tren de alta velocidade, por que nós non imos ter tren de alta velocidade? Mais o comboio de Angrois veu lembrarnos que temos que repensar os nosos discursos e bastante. En boa parte da defensa da independencia, soberanía, colocai aí a etiqueta que queirades, galega, quer basearse no pragmatismo. Acho ótimo que se usen todos os argumentos que podan mover, todos. Obviamente, a autoxestión dos recursos é imprescindível para rematarmos cos intereses espurios que estragan a economía e facen pior a cualidade das nosas vidas. Mas a mí non me chega con sentarme con un grupo de empresarios, bueno, eu non me ia sentar, non? Pero con que alguén se sente con un grupo de empresarios e convencelos de que gañarían máis se non se suxeitasen a Madrid. Moitos de nós queremos tamén acabar co capitalismo. Temos que iniciar modelos de xestión popular sen oligarquías que, por voltar ao caso do comboio de Angrois, poupen en mecanismos de seguranza para aumentaren os seus gaños. Por un exemplo, o modelo de alta velocidade non vale, mesmo se unha parte do nacionalismo erradamente o defendeu, porque precisamos un transporte para o país e non para os seus turistas, un transporte que vertebre esta xeografía e que permite ir de Redondela a Narón ou de Ponteareas a Foz, que hoxe é prácticamente imposible. 8. Non nos conformarmos cos tópicos, quer dicer, producirmos ideas novas. Para iso, importa someter as hipóteses a comprobación experimental, ou sexa, apagar o mal escrito, conceder, rectificar, revisar. Vou poñer un exemplo, unha idea, o de crecimento. A idea é moi básica, non se pode crecer ilimitadamente con recursos finitos. Nas estruturas moito organizadas, como os partidos políticos, tende a verse como unha idea de hippies come flores, igual que o feminismo ou a ecoloxía, algo que está fora. Mas moitos galegos e galegas están a defender estas ideas con os partidos virados de costas para eles. Cooperativas integrais, iniciativas de consumo local, fortalecimento de mercados alternativos son cuestións prioritarias nunha civilización ameazada polo peak oil. Cando tantas voces se erguen no mundo para avisar disto, non é posible que a resposta que non se formule. Mas na nosa castigada economía é difícil dicer isto, porque tendemos a esa famosa defensa dos postos de traballo. Hai unha frase que é un mantra, a defensa dos nosos sectores productivos. A mí pome moi nerviosa esa frase, porque eu tamén quero defender unha existencia digna, unha existencia que pague a pena de ser vivida. Claro, non o paro, non a emigración juvenil, evidentemente, mas iso non pasa por aceitar cualquier carga de traballo industrializante ou de sermos un depósito para o lixo de outros. As nacións non son únicamente lazos históricos, nin textos dos señores das Irmandades da Fala. As nacións son tamén espacios físicos, poboados por bichos que se moven dun a outro lado. As nacións son paisaxes. As nacións son os materiais inertes que constitúen finalmente a materia de que está feitos os nosos corpos e para os que, no entanto, ás veces en política non hai ninguna outra palabra máis que recursos. Recursos indica que son recursos materiais do que nos servirmos, claro. Ben indicativa de estarmos a participar nunha óptica de dominio que é imperialista e capitalista por definición. Construir algo novo e practicar a rebelión. Os incendios e as exploracións mineiras que movilizaran tanta a sociedade galega nestes últimos anos indica que choramos a paisaxe porque somos parte dela, porque somos biosfera, porque vivemos corpo a corpo coa terra. Nesa altura pareceme evidente que esa famosa frase da libertación nacional non atinxe únicamente as mulleres e os homes, tamén atinxe aos ríos, as mares, as montañas, as minas, as reservas enerxéticas e as fragas tamén deben ser libertadas. E a memoria do nunca máis, finalmente, ese tema que tan pouco se evoca, está tristemente connosco. A sentenza que exculpa o Estado é unha outra ferida. 9 punto. Aproveitar a crise do Estado. Nos últimos anos falouse moito da realidade aceptada pola Cataluña e do recoñecemento xurídico e moral dos povos a se autodeterminaren.
A crise do Estado non é apenas económica, mas tamén política, social, ética, coas pegadas que iso deixa no espacio en si propio, con perdón para Toné, menos relevante do institucional. O Estado español, afectado dunha corrupción generalizada, móstrase absolutamente incapaz de abrir vías democráticas que permitan rachar coa historia precedente e procurar novas vías. Mas algo, no fundo, moito máis importante para min. Moitos de nós somos independentistas, non porque sexa o apropiado para vendermos mellor os nosos produtos, nin somos independentistas porque non lo permitan a lei e a ONU coas súas propostas de autodeterminación. Non actuamos movidas por pragmatismo ningún, mas pela firme creenza en que unha nación é un grado de fidelidade a unha terra e a un colectivo co que se manteñen vínculos ancestrais. Mesmo se Madrid tornase un axente corrector de diferencias entre as nazóns, mesmo se mañá estivese ocupado por un goberno socialista, revolucionario e filantrópico, nós poderíamos ter todo o dereito a querer decidir o noso. É por iso que os cantos de sereia da utilidade práctica non deben facernos esquecer o fulcral, o inalienável dereito a sermos un suxeito político. Nese sentido, eu, contra o que acabo de dicer, acho en falta en boa parte dos discursos que se hinchan de ese reclamo soberanista algúns outros conceitos, pois procedimentos de democracia participativa, de resistencia antipatriarcal, de xustiza social, de sustentabilidade ecolóxica e de tecido asociativo. Non fixemos este longo percurso para construirmos un Estado tan agresivo, tan capitalista, tan contaminante como todos os que están vixentes, mas para enunciarmos o novo. Bueno, isto supón que vamos ter que ser capaces de abrir as ideas tradicionais do nacionalismo a ideas novas e que para ter ese futuro pleno de liberdades e pleno de evolución vai haber que cuestionar moito do que tradicionalmente se veu dicindo. En 10º punto, deixarse acariñar polo propio proceso revolucionario que supón que estamos a anunciar o novo. Con frecuencia eu escoito falar en contra da axitación, non? Mas pensar que é posible acabar coa injustiza e os privilexios sen destrozar o mobiliario urbano é como ter un cadáver na boca. Hai que incluir as ideas das marxes do sistema, o temor ao Estado como estrutura represiva, cuestionar unha Europa guiada polo capital, o antimilitarismo, atención a todo o que se mova no campo ideolóxico como no das formas de vida. E claro, coincidiremos en que tal vez o relato tópico do que era unha nación, eu preguntolle moito ao meu alumnado que é a nación galega e sempre acaba saindo algo do unto e os grelos e as zocas e tal, e a mí me preocupa moito que sexa o unto e os zocos e os grelos o que nos defina, e vamos, non teño nada contra ninguna das tres cousas, mas non me identifico moito. Entendo que a base da nación debe ser, sobre todo, esa idea de construirmos xuntos e, sobre todo, disculpen a lingüista, a lingua. Porque a hostilidade contra o idioma galego non é un caso único no mundo, nin sequer no que diz respeito á estupidez dos nosos gobernantes. En todo o planeta, as linguas, as culturas diferenciais, o que obriga a matinar ou a renegociar puntos de vista está a ser exterminado. Xa sabéis, políticas intereseiras, poderosas estrategias propagandísticas ao servicio do capital e a inercia das sociedades da opulencia cobran un papel moi importante nesa desaparición das identidades nacionais. Claro, a identidade é orgullo, a identidade é recoñecemento de algo propio e iso dá azos aos povos para se libertaren. O poder, lóxicamente, teima en minar esa forza. Non se trata logo dese bello discurso de que o galego sofre discriminación. Non é iso. O conflito chegou a un tal punto que se está a planificar o seu asesinato. Porque hoxe as linguas, na medida en que supoñen visións alternativas ao pensamento único, resultan perigosas. Eu gosto moitísimo de utilizar a expresión asesinato referida ao galego, por moi forte que poida soar, porque convida a mobilizarnos. Ningunha política lingüística, ninguna planificación de gabinete pode mudar os acontecimentos se as persoas máis novas non se somaren ao carro da defensa da lingua efectivamente. E non apenas con esas boas actitudes de tolerancia moi propias dunha democracia light, que se deleita no políticamente correcto. Precisamos que o galego pase efectivamente á seguinte xeración. Precisamos que, aínda no caso en que non lla transmitisen os pais e as nais, a populación galega máis nova se instale nesa lingua resistente. E, posto que estamos a apostar polo noso futuro como pobo, cumpre mobilizar conciencias salientando o carácter ético que adopta a defensa do idioma. Eu quero dicelo claro, moléstame moito o eslogan de que temos dereito a viver en galego. Non é que teñamos dereito a viver en galego, é que temos obriga
defender o noso patrimonio, porque é parte do noso patrimonio. Por iso, non é tanto a defensa do meu, do nosiño, porque eu puiden ser criada en español ou en ruso, mas a defensa do que é xusto, do que lle corresponde a este pobo. A lingua é a base do noso tecido colectivo porque implica puxar por un pobo cuxa voz foi silenciada. E tamén cumpre recoñecelo na construción dunha identidade galega soberana, a versión ortográfica da nosa lingua máis comprometida coa historia, a que máis nos chega aos outros povos do mundo, coincide en algo importantísimo, en atentar furiosamente contra o Estado español. Porque ben sabemos que se as nosas crianzas fosen alfabetizadas niso que chaman portugués, a nosa conciencia de nación se vería acrescentada. Vou citar únicamente a Badiou para acabar. Para poder enunciar o novo hai que ter tres cousas. É un establecimento claro dos obxectivos, unha determinación e unha confianza nas propias forzas. Creo que a Galiza neste momento ten a análise máis que feita, máis se lle falta determinación e confianza nas propias forzas. Iso sería o fundamental que teríamos que conseguir. Moito obrigada. E moi agradecido polo convite para participar desta mesa redonda. Bueno, eu creo que se nos dixera que teñamos 15 minutos, vou intentar ceñirme ao tempo, porque creo que o máis interesante vai ser o diálogo posterior. E vou intentar lanzar algunhas ideas, algunhas delas que pretenden polemizar para ver si, bueno, a través do debate despois podemos chegar a puntos de encontro, a puntos en común, que eu creo que é o máis interesante. E a primeira idea que quero transmitir é que Galiza é unha nación sen Estado moderna na periferia do sur de Europa atacada pola crise económica. Nese sentido, e partindo desa premisa, que digamos que é a miña tese inicial sobre a situación actual do noso país, vemos como a nosa propia posición está agravada por dúas cuestións. En primeiro lugar, pola nosa posición periférica no propio sur de Europa, é dicir, a nosa condición de dupla periferia dentro de Europa, e porque ademais carecemos de instrumentos de Estado para poder tomar decisións que melloren a nosa posición. Eu creo que co exemplo demográfico é un exemplo moi claro onde podemos ver esta dupla subordinación e a situación que vive Galiza como país. A partir de aquí, poderíamos establecer que isto é debido á nosa posición colonial. E posiblemente o argumento teórico teña sentido, pero é algo que nos últimos tempos veño rexeitando con moita forza, e aquí eu vou a citar o punto 3 do propio documento de Porteiro Garea, porque eu creo que dá na clave, non? Que el remata dicindo, claro, que ao final a culpa é nosa. E podemos ter unha situación colonial, pero efectivamente temos que ser nós quen sexamos quen de superar esa situación. Eu creo que aí, de feito, o propio Porteiro Garea no ano 16 supera ao diamant soviético desenvolvido esencialmente por Bukharin a comezos dos anos 20 na Unión Soviética, cando acaba chegando a unha inevitabilidade histórica que nos leva a unha posición profundamente reaccionaria. Eu creo que ser quen hoxe en día de establecer que nós somos os que controlamos o futuro e somos quen de transformalo é fundamental para non caer nunha posición resistencialista, ou que nos pode levar a pensar que as contradicións se agudizan hasta que se transforma a sociedade por si mesma, o cal me parece un pensamento mesmo religioso. Nese sentido, falaba con un amigo que de feito está aquí sentado, que me decía, claro, que este país, condicións obxectivas todas, pero as condicións obxectivas non as vexo por ningún lado, non? E nese sentido creo que está claro, cando nos analizamos este país e analizamos calquera elemento, vemos unha posición de subordinación e de desigualdade no noso país. Miramos os salarios deste país, ou miramos os datos migratorios neste país, miramos calquera elemento xa non só económico, mesmo sociolóxico, e vemos como Galiza se atopa nunha situación moito peor ao seu propio entorno. Nese sentido, eu creo que tamén é fundamental que nos demos conta de que as condicións subxectivas non afloran por si mesmas, sino que temos que ser nós quen sexamos capaces de crealas, porque se non somos quen de construir un relato a partir desas condicións subxectivas que ocorren, a sociedade en si mesma como masa tampouco vai actuar, non? Temos que incidir para que esa sociedade se vertebre e actúe. E nese sentido hai un elemento que me parece fundamental, que é decir que hoxe en día somos unha nación moderna. Somos unha nación moderna porque non somos a Galiza dos anos 70 e tampouco somos a Angola actual. Somos unha sociedade con un sector primario grande relativamente ao que hai ao noso redor, pero increíblemente pequeno se o comparamos co conxunto da nosa estructura socioeconómica, e que somos unha economía profundamente terciarizada. O que pasa que a nosa condición periférica nos leva a que ser terciarizados implica empregos precarios no turismo e non creación de alto valor engadido. Pero eso non quere decir que nos sexamos unha nación moderna. A partir de aí, unha idea que me parece importante, a importancia de tomar o poder.
E vou a decir algo que igual parece unha estupidez, pero creo que é importante que se traslade e que me parece unha idea forza. En Occidente, só a través da vía electoral somos quen de tomar o poder. Por desgracia, eu creo que hoxe en día nos países occidentais non hai outros mecanismos para a toma de poder. Eso sí, non podemos pensar que unha forte máquina electoral vai a producir transformacións na sociedade, que me parecería un verdadeiro erro. É fundamental que entendamos que necesitamos organización popular para defender esas transformacións. E outra idea que me parece importante é que somos unha nación do sur de Europa sin Estado, pero seguimos sendo unha nación do sur de Europa. E que acontece hoxe en día no sur de Europa? Desde o meu punto de vista, vivimos un momento populista onde se abre unha fiesta de oportunidade para a toma do poder. E isto é algo que non viamos no noso país en moito tempo. E o certo é que exista unha ventana de oportunidade para a toma do poder non quere decir que vayamos a tomar nós, porque se analizamos a situación do sur de Europa, o certo é que o importante é quen se posiciona na toma de poder desa ventana de oportunidade e non é que a esquerda vaya a facer, porque en Cataluña quen asumiu esa posición foi o independentismo, en Grecia foi Syriza, pero en Francia é Le Pen. Entón, aí eu creo que temos que ser conscientes de que exista unha crise de legitimidade do propio sistema que o que provoca é a ruptura do status quo e das bases sobre as que se cimentaba o actual sistema político. Non quere decir que nos poidamos apropiarnos del porque sí, sino que temos que traballar para posicionarnos en esa posición. Nese sentido, creo que é moi importante a idea de organización. Eu aí son moi leninista e creo que sin capacidade de organización a transformación social é imposible. A cuestión é que, e eu decía o Teresa antes e ten toda a razón, e é que vivimos nun momento de crise do propio modelo organizativo. Ti falabas dos partidos e estou totalmente de acordo, pero eu iría máis alá. O movimento sindical hoxe en día está deslegitimado socialmente por unha parte moi importante da sociedade que eventualmente tamén debe apoiar as ideas de transformación. Entón, nese sentido, tamén temos que reflexionar sobre cal é o modelo de organización que hoxe en día aspiramos a ter para a sociedade e quero me centrar especialmente no modelo sindical, porque se hoxe en día asumimos que existe unha ruptura xeneracional, e eu creo que é así, o modelo sindical realmente quedou desfasado ante as novas formas de explotación que existen hoxe en día na sociedade. Se nos entendemos o precariado non como clase social, pero sí como identidade dunha xeración ou de varias xeracións que perderon ese nexo co vínculo sindical, o certo é que temos que pensar como organizamos eso, porque en Galiza o proletariado industrial é prácticamente inexistente hoxe en día. Temos un sector industrial pequeno e esa idea de conciencia de clase proletaria non existe, porque ti podes incidir nesa idea de conciencia de clase se tienes un traballador do metal en Vigo, pero é moi difícil crear esa conciencia de clase dunha traballadora que está aí no Franco repartindo comida para os turistas que pasan por ali, precisamente porque non hai esa idea do colectivo, e esa ausencia da idea de colectivo implica unha atomización social que dificulta esa tarefa de organización. E creo que temos que reflexionar cales son os novos vínculos de organización que poidan trascender esta actual situación de falta de vertebración social entre as máis, digamos. Nese sentido, incido no tema da ruptura xeneracional. Eu, por unha cuestión de idade, fago moito fincapé nesta idea. E o certo é que, se analizamos a sociedade, sí que hai unha xeración a que nacimos nos 80 ou nos 90 que vivimos nunha situación de crise perpetua. Eu estaba botando contas outro día e case a metade da miña vida vivín en crise económica. E claro, chegados a este punto, a miña xeración xa deu por suposto que nós non imos vivir mellor que os nosos pais e que as nosas nais, porque precisamente existe unha involución de dereitos sociais para esta xeración. Nese sentido, falase de xeración perdida, a mí non me gusta ese termo, eu prefiro xeración roubada, porque non foi culpa nosa, é dicir, nós con 15 anos non estábamos especulando con Lehman Brothers, que no fondo é o que implica a situación económica actual. Entón, nese sentido, hai que ser conscientes de que os mecanismos de comunicación, de identidade e de organización da mocidade, e por mocidade eu falo máis dunha cuestión xeracional, porque considero que unha persoa de 35 anos pode estar hoxe en día tamén nesta posición, e unha de 20 exactamente igual. Hai que tela en conta, e hai que entender que existen dificultades de comunicación e de organización común dunha persoa de 55 anos con unha persoa de 23, pero porque forman partes de procesos sociais que, para ben ou para mal, son diferentes. E iso lévame a outro elemento que é importante, que de feito considero casi que é o fundamental, que é o elemento de identidade.
E o certo é que a creación dunha identidade colectiva para a transformación social téndese a crear por oposición. Nun momento determinado foi proletariado contra a burguesía. Eu creo que son dous conceptos que hoxe en día non axudan na construción dunha alternativa, e non porque as clases non existen, ao contrario. E ben nolo di Soros, que sendo unhas persoas máis ricas do mundo, di que existen as clases sociais, pero eles van gañando, non? E eles parvos non son, e ben o saben. A cuestión é que nós, cando comunicamos, temos que aloxarnos precisamente desa comunicación teórica e buscar os elementos que permitan unha identidade colectiva. Nese sentido, eu reafírmome moito máis na posición pública de que somos o 99% porque a nosa identidade se crea por oposición. E é certo que ese primeiro 20% igual non está tanto comigo como outro, non? Pero sí que me sirve para crear unha identidade que di ese 1% é o enemigo. E se somos capaces de construir unha identidade por oposición ao actual status quo e ao poder, pois teríamos moito gañado. Cal é o problema? Que en Galiza estamos orfos desa identidade colectiva. Eu creo que o Nunca Máis foi quizáis un momento cumbre da creación dunha identidade colectiva galega, e tamén se creaba por oposición, pero esa identidade colectiva foi esmorecendo, e hai un momento determinante que eu creo que crea unha nova identidade para a participación política, que é o 15M. E o 15M, efectivamente, mudou a participación política no Estado e tamén en Galiza, porque, para ben e para mal, estamos inseridos no Estado, e as canles de comunicación que reciben os galegos e as galegas pois son prácticamente as mesmas que os de fora de Galiza. Nese sentido, eu creo que o 15M supón un antes e un despois na organización política e na forma de pensar da sociedade galega, e o nacionalismo comete o gran erro da súa historia moderna, que é entender que aí non había nada que facer. E eu que estive en 29 días acampado no Obradoiro, a conclusión a que cheguei, aparte dunha gran frustración posterior, foi que ali había pobo organizado. E precisamente o elemento, digamos, nacional popular é o que permite crear unha identidade colectiva, e se nos afastamos dos espacios de organización popular, como vamos a ser quen de transformar nada, non? Porque quen estaba ali non era xente allea a nosa posición política, senón era xente a que nós non éramos capaces de comunicarles que éramos o mesmo. E claro, se nós non estamos ali, pois efectivamente provocamos unha desconexión entre o movimento político e a propia sociedade que ti teóricamente estás interpelando, que provoca moitos problemas. Nese sentido, vou a citar a un rapaz de 22 anos que se chama Andrei Quintiá e que sacou un artigo en Praza Pública, e é un bo exemplo de que a xente nova ten moito que decir. E ele decía no seu artigo que non é que non exista conciencia de clase no noso país, senón que a esquerda non somos capaces de comprendela. E eu creo que aí está o problema. Eu creo que esa atomización, ao final, acaba canalizando unha identidade colectiva, que pasa que nós non somos capaces de comunicar con ela. E lembro a un compañeiro que escoitei tamén fai un par de semanas, e ele me decía, claro, é que eu non sou nacionalista por Castelao, eu sou nacionalista polos meus 2 fillos. E aí realmente está unha das claves. Eu fuxo da identidade colectiva en termos puramente identitarios, no sentido de apelar á historia, aos referentes históricos, á propia cultura, non porque non haxa que facelo, que eu creo que sí, senón porque creo que nunha nación moderna occidental, digamos, ese elemento é insuficiente para a creación dunha maioría, digamos. Nese sentido, o exemplo escocés eu creo que é moi interesante, porque o crecemento do independentismo en Escocia é espectacular, e faise precisamente como mecanismo para protexer o estado do benestar fronte ao Reino Unido, porque está aplicando uns fortes recortes. E o elemento identitario que existe, e ti preguntas a un escocés e di, si, son escocés, non é o elemento fundamental para definirse como independentista. E de feito, cando ti vas a Cataluña, como é posible que haxa unha sociedade civil organizada tan forte que incluso inclúe xa non só a español falantes, sino a emigrados e emigradas que ni sequera naceron en Cataluña, pero votarían sí eventualmente a unha independencia. Nese sentido, eu creo que trascender ese elemento identitario, que, insisto, hai que manter, pero penso que non é suficiente por si mesma, é importante. E iso lévame ao elemento central, é que hoxe en día, se queremos un proxecto político gañador, ten que aspirar á mellora de condicións materiais de vida da xente. E neso é no que temos que referenciarnos. Non podemos pensar nun proxecto político que vai pasar por riba destas cuestións. E xa para ir rematando, e enunciando un pouquiño cal é a situación que eu albisco para o futuro, e da que, non vou a falar moito agora, supoño que despois no debate será o importante,
Aí adiante temos unhas eleccións galegas, eu creo que as xerais en Galiza están amortizadas, o panorama non vai a mudar esencialmente, non creo que haxa unhas mudanzas de representación tampouco, pero temos unhas eleccións galegas onde eu creo que hai dúas ideas fundamentais que necesita este país, e son as melloras das condicións materiais de vida da xente e intentar acadar as maiores cotas de soberanía para este país. Tendo en conta a correlación de forzas existente en Galiza cun PP que o consigue absolutamente todo e ao mesmo tempo con correlación de forzas en Europa que deixa as políticas alternativas verdadeiramente debilitadas nunha auténtica dictadura dos mercados imposta dende Alemanha. E en ese panorama, e xa como unha súplica xeracional, é fundamental que sexamos quen de expulsar a Feijóo da Xunta de Galiza porque as fiestas de oportunidade se pechan e se temos PP os próximos 4 anos probablemente os teñamos os próximos 16 e iso é algo que non podemos consentir, non como militantes ou como galegos e galegas. E a cuestión é que aí existe un espazo indefinido que tamén decía Facal e que está en construcción que ten un verdadeiro éxito electoral e a miña pregunta é se ese espazo indefinido está en capacidade de facer eso nun eventual pérdida do goberno do Partido Popular. E poño 3 exemplos de políticas concretas que serían boas para este país e que ese espazo indefinido me gustaría que apostara por elas, non? Por exemplo, estamos en disposición de crear unha banca pública galega e se miramos os datos é fundamental porque estamos vendo como Galiza expulsa aforro e o aforro da nosa xente se vai no pasado se iba a construir pisos en Almería e agora se vai a facer investimento en outras partes do planeta. Estamos en disposición de falar de ter unha tarifa eléctrica galega que combatiría a pobreza enerxética e por extensión a pobreza en este país e ademais permitiría un maior dinamismo económico e estamos en disposición de utilizar as institucións públicas para o retorno da mocidade investigadora, por exemplo, para construir unha sociedade baseada máis no I+D e moito menos en sectores atrasados e precarizados. Pois esas son preguntas casi máis programáticas, pero que nese espacio en construcción son as preguntas fundamentais. Que facer cando se chegue aí? E ese é o elemento fundamental, porque, dende logo, se chega aí e se fai mal, volvemos ao punto de partida, a ventana de oportunidade se pecha e temos PP outros 16 anos, non? E no medio prazo, após das eleccións autonómicas, eu creo que se non houbera unhas eleccións autonómicas aí, todo sería moito máis fácil, pero o calendario é o que é. No medio prazo creo que é fundamental que exista un espazo común para a esquerda nacional en este país, porque o certo é que o grau de fragmentación que existe hoxe en día na esquerda nacional ou no nacionalismo, como que iramos chamarlle, é terrorífico, non? Entón, nese sentido, creo que todo o que sexa aglutinar e intentar manter un espazo común que xere determinados consensos para o conxunto das persoas que estamos en ese espazo, creo que sería fundamental. E pola miña banda nada máis e moitas gracias. Tremendo, non? Eu, estou moi contento de todo o que acabo de escoitar. Teño que dicir que despois xa irán todos os matices, pero aínda que poda parecer que non, estamos profundamente de acordo, incluso con cousas, digamos que máis de impugnación que se puseron en riba mesa. Eu estou de acordo. Outra cousa que evidentemente aquí estamos noutro formato e non vou a defender estritamente unha posición, digamos, orgánica ou institucional, pero evidentemente hai cousas que se ponen en riba mesa que colisionan directamente pois con moitos dos elementos que eu probablemente noutros momentos ou noutros espacios públicos non tan honestos, abertos e de debate igual non defendería, pero bueno, en esencia quero dicer que sí que estamos de acordo. Sempre se di, ou acostumo a dicir ese tema que tamén dixo Adrián, de que, bueno, pode ser breve porque o máis interesante o debate posterior, pero neste caso o digo honestamente e de verdade porque teño anotadas como 30 das ideas que se foron lanzando e que me parecen que seguro que ademais ábrense outras liñas de debate aquí. O primeiro, e que vai fiando co que estaba dicindo, pois eu creo que é moi de agradecer este debate. Eu, particularmente, ademais, digamos que pola miña posición, últimamente estuve inmerso en ruido, estuve inmerso en espacios onde moitas veces non se permite pensar desta forma, que é a forma que hai que pensar, xa dixen, non? Como dixeches ti, abrindo e vendo a sangue que aínda hai no corpo colectivo do que pertencemos, e creo que é moi de agradecer, e agradezo, por tanto, o convite a Xentalla, ao Concello de Compostela. E o digo ademais porque, estes días, que son días de aniversarios, é o aniversario de moitas cousas, foi o aniversario do 15M, foi o aniversario do 24M do asalto municipalista, foi o aniversario do 25M das europeas que tamén empezaron a alterar o tablero no Estado español.
o aniversario das Irmandades da Fala que nos ten aquí, e tamén é o aniversario, mañá será o aniversario da caída da Comuna de París. Nestes días de aniversarios, pois eu nesa ferramenta terrible que utilizamos e que tanto, digamos, que tanto construe para ben e para mal políticamente a día de hoxe, que son as redes sociais, pois me vai recordando cousas, como lle acontece a toda a xente que está nesas ferramentas, cousas que, reflexións ou artigos ou momentos que foronse subindo nesas redes sociais nos últimos anos, non? E vin estes días dúas cuestións concretas, unha reflexión ao respecto digamos, do asalto municipalista antes de que organizadamente o iniciáramos, e outro, unha reflexión sobre a relación entre movimentos e esquerdas, que se fixeron nesas redes sociais e digamos que, nas reflexións que nese momento había, falo do ano 2013 unha e do 2014 a outra, pois veía moita xente, compañeros e compañeras cos que, debatín ou debatía, e vexo agora mesmo con perspectiva como incluso algunhas desas relacións están, moi queimadas e moi rotas, non? E me parece, por eso, importante, trascendental fomentar este tipo de espacios que nos fan construir colectivamente e pensar doutra forma. Dito isto, eu xa digo que vou ser breve, os análises que comparto moito. Eu pensaba, cando viña para aquí, desde onde falar, non? Eu habitualmente, digamos que no meu percorrido como persoa política, habitualmente falei como activista ou como persoa dos movimentos sociais, que era onde me atopei durante moitísimo tempo, dende, digamos, unha identidade política, dende os movimentos sociais que, ademais, enmarcarse en todo o que ten que ver con a tradición dos centros sociais, do recoñecemento da nosa identidade nacional, ademais, se ubicaba nunha identidade política que no país como tal non tivo moito nome, autonomía, no? Que en Italia, en Alemania, en outros sitios sí que foi unha identidade política forte, e eu sempre me ubiquei aí, non? Entón, pensaba así falar dende aí, pero é certo que hoxe en día pois falar dende aí xa é un pouco, non sei como dicirlo, un pouco excesivo, pero sí farei algunha reflexión breve desde aí. Pensaba así falar, porque aí sí que, si estamos falando do que facer, de que facer con este país, de que facer coa Galiza do futuro, pensa así falar como pai, porque evidentemente é unha cuestión que me preocupa dunha forma importante, e despois deixarei dúas ou tres pinceladas. Eu pensaba así falar como cargo público, como persoa, digamos, miscuída agora mesmo en todo o que ten que ver con a representación pública e a construción dese espacio que tanto me alegra, que creo que é do que vamos a falar hoxe, non tanto no curto plazo, sino de como vamos a construir o espacio nacional galego nos próximos tempos. E tamén incluso cheguei a pensar si falar como migrante ou como emigrado, evidentemente como blanco, home, etcétera, o sea, un migrante privilexiado, pero como persoa que moitas veces, por diferentes cuestións vitais, teño vivido fora do país, e eu particularmente acostumo penso eu, eso é o que penso eu para min, a pensar mellor o país dende fora moitas veces que dende o propio país, non? A velo con perspectiva e analizalo. E esas son un pouco as catro posibilidades que se me abrían cando pensaba en onde falar hoxe. Dito isto, farei unhas pinceladas, pero sí que recoñecendo tamén moitas das críticas que se lle fai ao texto, digamos que posicionarnos políticamente en función de textos de fai tanto tempo. Eu sí que atopei así nunha lectura máis ou menos en diagonal un pouco de todo o que o texto, pois atopei cuestións relevantes ou cuestións polo menos miméticas ao momento político no que estamos, concretamente, nese, tanto no Renacimento hispano e a guerra, non? E me fai pensar que xa o comentou Facal, non sei se o comentou algún compañero ou compañera máis, pero si é certo que estamos nun ciclo, nun momento de guerra, non? Aquí falaban un pouco de como pensar o país nun contexto de guerra, unha guerra moi clara, moi concreta e moi específica, non? Pero creo que é evidente que estamos nun contexto de guerra. Os zapatistas dicían no inicio do ciclo político antiglobalización a Cuarta Guerra Mundial, non? Que non o dicían como un momento, sino como un percorrido. Pois aí quen falaba, ou falábamos fai uns anos tamén nese ciclo político antiglobalización da guerra global permanente, e eu creo que sí, que estamos máis aí, non? E iso vemos, como se comentou tamén na mesa hoxe, pois en ese asalto ao muro oriental da Europa e nas guerras que hai en Ucraína, en todo o norte de África, etcétera.
E, bueno, me parece relevante porque, bueno, é certo que vamos a pensar a Galiza, pero, bueno, hai que pensar nun contexto non só continental, sino nun contexto mundial que ten que ver moito con esa guerra, que ten que ver con moitísimos elementos de clase, elementos das novas formas de composición do traballo, etcétera, etcétera. Pero, bueno, sí que me chamou a atención e me fixo simplemente matinar que naquel momento tamén estaban nun momento de convulsión mundial histórica como estamos agora mesmo. Dito isto, bueno, brevemente, como exactivista ou como non activista actual que pretendería volver a ese mundo non tanto do activismo, sino, digamos, do tecido social organizado, non? Bueno, eu creo que aí bueno, como activista e como persoa que participa do salto institucional, creo que hai que poner en riba mesa pues unha responsabilidade colectiva sobre algo que sabíamos que podía acontecer e que creo que está acontecendo, que é o baleirado paulatino, o baleirado das rúas, non? E dos momentos de, digamos, de contestación, e sobre eso sí que temos que reflexionar colectivamente. Fronte a iso, creo que outro desafío do momento político actual e da Galiza que temos que construir é ver como, pois, digamos, esos espacios gañados dentro das institucións poden relacionarse de forma conflictiva ou de forma virtuosa ou de boa forma co tecido asociativo. Un exemplo digamos, da parte positiva de como se pode construir o país desde unha institución tomada, pois pode ser efectivamente o desenvolvemento destas jornadas, pero digamos, un elemento que non é estritamente do país, pero que tamén pode haber cuestións no país para reflexionar sobre eso, pois é o que está acontecendo en Barcelona coa xestión do que está pasando no barrio de Gracia, non? Ese é un elemento no que temos que pensar na nosa relación entre institucións e movimentos, ou, sin ir máis lonxe, con unha cuestión non resolta, e evidentemente non estou facendo paralelismos, pois seguro que en Compostela hai conflitos dese tipo que se me escapan, pero en Coruña pois está o asunto do ofimático, que é un elemento, un elemento complexo, e no cual creo que temos que, nese percorrido, digamos que de relacións entre novas institucións tomadas, que agora mesmo son municipais, pero cando academos as galegas, que as vamos a acadar, o desafío vai ser moito maior, pois é unha cousa que temos que reflexionar sin ir máis lonxe, porque creo que todos somos conscientes de que un dos Touriño chegará a decir aquelo de que foi Galiza non se vende, quen tirara para baixo o goberno bipartito. Desgraciadamente creo que non foi tan así, pero bueno, creo que sí que é un elemento central cando pensamos o que puso en riba mesa Adrián, e que eu concordo a necesidade de asalto e de desplazar unha vez por todas a Feijóo das institucións. Temos que pensar como vamos a facer para relacionarnos co tecido político e asociativo do país non orgánico. E digo isto dende a consciencia total e absoluta de que, bueno, o único motor de transformación posible nunha sociedade, pois evidentemente son os movimentos de contestación, non? Evidentemente, se chegamos a institución sin ese motor, pois nos pasará o que dicía o subcomandante Marcos, de que non podemos ter unha vanguardia que, bueno, este tan adiante que cando mire para atrás non hai ninguén detrás, non? E, bueno, creo que é trascendental que, evidentemente, se queremos facer políticas públicas mínimamente transformadoras ou avanzar cara a ese campo, todo eso ten que moverse nunha tensión na que é necesario uns movimentos sociais que contesten, incluso que interpelen de forma forte e de forma radical as institucións que tomamos, pero que tamén, se as cousas se fan adecuadamente, saiban, primeiro porque foron, ademais, os movimentos sociais son os elementos onde primeiro se ensayan, non? Ese tipo de dinámicas, e polo tanto son os que teñen que levar adiante dunha forma máis activa esas políticas públicas transformadoras. Como pai, ademais pai, nunha condición un pouco, digamos que, diferente, no sentido de que a miña filla non naceu en Galiza, a miña compañera non é galega, e xa digo que aí se misturaba con ese pensar Galiza dende a migración, que non o vou facer desa forma, non? Pero como pai, evidentemente, pois, que te preocupa ou que me preocupa cando penso na miña vida e na vida pois da miña filla neste país, pois evidentemente todo o que ten que ver con servicios públicos, coa defensa do welfare, con elementos como a educación, a sanidade, etcétera. Aí, tamén pensando un pouco en clave do pequeno, do que alimentaba, do que puña no debate Teresa, do imprescindible, digo, porque se nomeou a semente, por exemplo, non? É imprescindible que
encetemos procesos como ise, pero dende a consciencia total e absoluta de que, claro, sin que fagamos a educación pública algo máis parecido a Semente e menos parecido a Peñarredonda en Coruña ou a, non sei, en Santiago de Compostela, que ale o Colexio do Opus, non o sei, pois claro, non vamos a solucionar nada porque, bueno, ademais, é un debate dado e creo que ven desenvolto, por exemplo, con seus matices no País Vasco, etcétera, etcétera, con todo o modelo de Castolas, pero bueno, está aí. E despois, evidentemente, a mí me preocupa, me lacera, non sei hasta que punto, bueno, é unha preocupación moi forte o que ten que ver coa demografía, que xa se tocouse aquí. Evidentemente, creo que ninguén queremos viver nun país embellecido, non queremos porque non é algo bonito de viver e ademais de todo non queremos porque non é practicável, é imposible. Evidentemente, se non hai poboación, se non hai traballo, se non hai produción, etcétera, etcétera, é imposible que manteñamos as cotas de benestar que malamente agora mesmo mantemos. Nese sentido, evidentemente, se falo de demografía, o que estou falando é de economía e, por tanto, de economía e de poder político, non? É imposible manter a poboación ou, como dicía Adrián, traer de volta a xente que marchou se non hai alternativas de vida e alternativas, bueno, económico-profesionais efectivas. Finalmente, como militante / cargo público / persoa que está agora mesmo como candidato e que o ex cargo público e que está como candidato ás novas eleccións, pois bueno, eso, dicía ao inicio, creo que é fundamental, eu digo dende o agotamento que ás veces se dá, non? Na liorta constante e continua que hai no espazo institucional, pois o primeiro, evidentemente, é alimentar, construir, tecer redes e espacios de discusión como poden ser todos estes, e despois, eu a verdade que pensaba que iba a dicir algo como moi innovador, pero xa o dixeron os tres, non? Que creo que, e ese é o problema, creo que agora mesmo non se está dando o debate como se debera de dar, e, bueno, non vou entrar agora mesmo no asunto que vertebrou o debate nas últimas semanas, non? Pois elementos como do partido instrumental ou a coalición electoral, etcétera, etcétera, non? Pero creo que todo iso e os dous momentos electorais que temos aí e que nos afogan para pensar políticamente, creo que non nos permiten pensar con calma, con a claridade suficiente o que é o obxectivo colectivo que moitos e moitas temos e que aquí se puso en riba a mesa, non? Que é a construción de ese novo espacio orgánico con relación co tecido cívico da esquerda nacional galega. Eu non lle chamaría, evidentemente, esquerda nacionalista galega, lle chamaría incluso se me escoitan alguna xente non lle podría chamar esquerda, pero sí, a construción dese espacio desa nova esquerda galega, non? E creo que ese é un pouco o desafío. Que pasa? Teresa falaba dende non me lembro cal era a expresión, bueno, dende o desánimo, non? Dende a frustración, non? Cal é o problema? Quer dizer, podemos lanzar un manifesto, 2 manifestos, 3 plataformas, 4 plataformas. O problema que, digamos que é un problema máis complexo de resolver e creo que agora mesmo, temos que pensalo evidentemente coas urxencias do curto plazo, coas urxencias de ter diante da mesa as eleccións xerais, pero tamén de forma fundamental as eleccións galegas, pero tratar de pensalo dunha forma máis mesurada e máis a un medio prazo, porque creo que nos pode facer resolver todo isto, non? Vou rematando xa. Digamos que creo que todos fomos un pouco pesimistas, non? Mais alá dese un pouco pesimismo. Eu teño que dicer que, creo que hai elementos máis que claros para a esperanza e para a satisfacción, evidentemente, sempre criticando o que estamos construindo, non? Pero, eu teño que poñer a mesa, eu me lembro, cando empezamos un pouco toda esta proposta de reformulación do corpo orgánico no país, me lembro cando falábamos da hipótese do 30%, non? Falábamos e se escribían artigos sobre esa hipótese. Afortunadamente, agora temos unha serie de dispositivos electorais
que, e de forma, eu son perfectamente consciente que pode ser dunha forma efímera, que son da súa inconsistencia, etcétera, etcétera, pero que teña a capacidade de chegar a ese 30, 35, 40% da sociedade galega, non? E creo que é un elemento, bueno, evidentemente de sorpresa e satisfacción, non? Eu mesmo, bueno, cando vexo os resultados, cando vin os resultados nas eleccións municipais na miña cidade na Coruña, cando vin os resultados de, bueno, do espacio político no que eu participo, pois evidentemente son sorprendentes. Eu, como anécdota, agora vou moito a Madrid, máis alá de que poida estar un pouco, moito de acordo con, xa non o decrecentismo que tamén, senón con, evidentemente, con, bueno, ter cuidado cos medios de transporte que utilizamos nestes desplazamentos. Eu vou en avión a Madrid habitualmente, non? E sempre acostumo a máis ou menos a facer así a cábala e digo, collo 10, non? E destes 10, que tres e medio serán os que votarán, os que votarían neste caso a En Marea, non? E nunca me sai, nunca acabo de ver quenes serán, e probablemente estén, non creo que, afortunadamente creo que temos tocado a tecla de chegar a xentes ben diferentes, non? E xa remato con unha cuestión, pois eso, eu concordo en que creo que fai un tempo, con uns amigos estivemos a punto de escribir unha cousa que era unha especie de manifesto, que era por algo así como un palabra como por unha Galiza postnacionalista, non? Non o escribimos e, entre outras cosas, eu xa me saín do rollo porque, claro, empecé a estar en Podemos, co cual, máis alá da piada ou da brincadeira, perdía todo tipo de legitimidade ou de capacidade, non, para abrir ese debate, non? Pero eu si creo que, bueno, nese debate, desa construción desa nova esquerda galega, hai que mirala desde aí, creo, honestamente, con todo o respeto, con toda a cercanía, con toda a consideración de todo o que foi o nacionalismo, e que evidentemente gran parte do que aínda somos, afortunadamente, se debe ao esforzo e a militancia estrictamente nacionalista, pero estou falando máis no campo, non, de como da proposta, das ideas, de como se traslada todo iso. Creo que sí que habería que navegar máis no campo da Galiza nacionalista, da Galiza postnacionalista, e, ubicarnos máis e reforzar máis outras ideas, outros espacios que creo que nos fan construir con moita outra xente en común. Se falaba Adrián con moito acerto, vais un punto de vista do 15M, que é o campo da democracia e da soberanía, non? E desde aí construir políticamente. E ademais, falabas do 15M, e hai que poñer a mesa que non só foi a esquerda nacionalista que non entendeu e non participou activamente do 15M neste país, os movementos sociais en gran medida, ou por lo menos no espacio onde eu veño, da cidade onde eu veño, non comprendimos da forma que había que comprender o 15M, e iso tamén tivo consecuencias, digamos, buscando paralelismos en Madrid, evidentemente, pero en Cataluña, en Varna, en outros sitios, a xente que viña do espacio político, da área da sensibilidade da que eu participaron moi activamente do que foi o movimento 15M, e iso, evidentemente, primeiro, lles facilitou a porta de entrada a toda esa nova xente que se politizaba dunha forma moi forte e radical naquel momento, e facilitou que, digamos, que as vías de comunicación entre eses mundos pois foran moito máis rápidas e efectivas.